Empezamos ganando 0-1, despois cando estábamos aí apretando, pois cuadrou que pitaron a min un penalti que, bueno, algo dudoso, creo eu, porque me deu no peito, pero bueno. Máis tarde metimos o 0-2, e despois, por suerte, un balón que me veo a min a frontal a un lado da área, pois rematei no en gol, o resultado final, 1-3 ganando ali en Celanova. Acordo-me que foi un día bastante chuvioso, que o campo estaba como estaba, era un campo complicado, además eles por arriba xogaban moi ben, agora, bueno, creo que vai ser un partido totalmente diferente porque cambiaron casi todas as pezas, son xente nova con enerxía, vanos exigir, pero bueno, eu creo que se facemos o que temos que facer e cada un rinde como ten que rendir, non deberíamos ter problema para sacalo adiante. Bueno, con ganas de ter algún minuto máis e demostrar e pois conseguir os objetivos tanto grupales como individuales. Hai moita competencia no medio campo, pero estades mellorando todos. Sí, eu creo que estamos mellorando tanto no individual como en equipo. Bueno, pois eu creo que bastante ben, creo que nos entendemos bastante ben, é un tipo que tamén lle gusta ter a pelota, que non, como se dice, que non lle queima, que lle gusta tela, bueno, bastante ben, moi cómodo. Además, sinto máis cómodo como estou agora algo máis hacia 3/4, non tanto atrás, aunque sí que me gusta baixar a sacar a bola para adiante, pero bueno, tamén me gusta ter este xogo aquí no medular, moi cómodo, verdad, sí.